16 minutos do mediodía, seguimos aquí en directo no termómetro, de seguido nos situaremos aí en Santa Comba, pero agora abordamos o que continúa sendo un gran pesadelo pro pequeno comercio, esa vaga de roubos na que, ollo, os amigos de Alleo empleanse cada vez con máis violencia. Pedras, patas de cabra, tapas de sumidoiro, todo serve para romper os escaparates, entrar nas tendas e levar o botín. O último golpe tivo lugar nunha xollaría da zona histórica de Santiago. Foi na madrugada de onte. O ladrón rachou a cristaleira do local. Sospeítase que cunha barra metálica ou unha ferramenta parecida. É só o colofón dunha longa saga de roubos. A comezos de ano rexistráronse 2 asaltos nunha peixería do barrio de Santa Marta. E se na primeira vez forzaron a porta, no segundo intento trataron de esnaquizar a cristaleira da tenda cunha lousa da beira rúa. E moi sonado foi tamén o método do sumidoirazo. Recentemente sufrirono unha clínica podolóxica e un restaurante, entre outros negocios. Neste último local, a policía conseguiu sorprender un individuo coas mans na masa. Achácanselle outros 7 roubos empregando o mesmo modus operandi. Son autores diferentes, pero o método é semellante. Empregar a forza bruta para asaltar tendas modestas e apropiarse do froito do traballo allego. 17 minutos do mediodía, pois precisamente sobre ese roubo nesa xollería do casco histórico de Santiago. Imos amosarlles agora unhas imaxes en exclusiva que están en poder do termómetro. Bueno, de seguido lles amosaremos esas imaxes onde se ve perfectamente como actúa esta persoa, ademais a rapidez coa que o fai antes de entrar nese establecemento onde ti estás, Fátima, e onde unha vez máis lamentan que de novo foi máis a desfeita que fixeron que o que remataron levándose, non, compañeira? Así é, estamos con Luís nesta pratería do casco histórico de Santiago e falamos, Luís, de que o ladrón neste caso entrou con moitísima violencia, moi abruptamente, é así? Bueno, sí, rompió totalmente el cristal, no sé con qué lo rompió, pero eso hizo un agujero grande. Cogió todo lo que pudo del escaparate y después lo que ha hecho es tumbar la vitrina, la tiró hacia adentro y rompió todavía más cristales, rompió la vitrina, rompió un montón de cosas que había y entró y se fue directamente a coger la caja registradora o la caja del TPV donde está el cambio que queda de un día para otro y salió. En las cámaras se ve que no tardó más de 2 minutos en entrar y salir. E levou moita cousa? Bueno, al final a esta persona la cogieron en la Plaza de la Quintana y pudimos recuperar y sí, se había llevado una bolsa de la basura con un montón de cosas que estaban en el escaparate, cosas de muy poquito valor, pero sí se había llevado cosas y debajo del brazo llevaba la caja del TPV con todo el dinero. Que era moitos... Bueno, el cambio eran 400 y pico euros que casualmente había para cambio de un día para outro. Entón diste que foi todo rápido porque mesmo pillaron o colleron nese mesmo instante, case, non? Sí, nosotros tenemos el sistema de alarmas, está conectado a central de alarmas, tiene cámaras y entonces fueron ellos los que me llamaron que estaban viendo una persona que había entrado y que se estaba llevando la caja. Y ya ellos mismos avisaron a la policía. Y yo, que soy de Coruña, nosotros tenemos el taller en Coruña, pues me vine y en el ratito que tardé en venir de Coruña aquí por la autopista, pues cuando llegué ya estaba aquí la Policía Judicial, la Nacional, la local, y ya me dijeron que habían cogido a la persona que había hecho este destrozo. E que contas que ademais iba ensanguentado porque entrou, bueno... Sí, bueno, todos los cristales estaban con marcas de sangre, de dedos y todas las piezas que había por el suelo y después las que cuando me devolvieron lo que habían recuperado, pues muchas de ellas estaban impregnadas de sangre porque el hombre se había cortado. De hecho, me pareció entender que habían llamado a una ambulancia para llevarlo al hospital para que le miraran esas heridas. E pensas ti, bueno, pues estamos falando de roubos así últimamente no comercio local, pensas ti que non foi a primeira vez que intentou entrar, non? Por unha... Sí, bueno, casualmente después hablando con la persona que se encarga de la tienda, Rosa, me dijo que hace 4 días había aparecido en el alfizar de esa ventana, que es una ventana que queda un poquito metida, o sea, de este escaparate que queda un poquito escondido con respecto a lo que son las cámaras que hay en la calle del concello,
pues encontró una pata de cabra. De hecho, me la enseñó y es una pata de cabra pequeña, pero bueno, pues una pata de cabra que se utiliza para levantar o romper cosas. Y bueno, pues yo creo que muy probablemente este hombre a lo mejor ya se le encendió la lucecita de volver a hacer esto, que me parece una muy mala idea desde el punto de vista de lucro. pero no lo sabemos, no lo sabemos. Lo intuimos, creo que lo habrá pasado a alguien, habrá dejado la herramienta porque a lo mejor pasó un coche de la policía y para que no lo cogieran con la herramienta, pero desde luego es muy raro que una herramienta de ese estilo aparezca justo en el alféizar de un escaparate de un sitio que días más tarde lo roban. É curioso canto menos. Gracias por atendernos, Luís. Agardamos, efectivamente, pois que non continúe esta vaga de roubos no comercio local, compañeiros. Grazas, Fátima. Pois sí, a verdade é que é sorprendente atoparse aí esa pata de cabra, como dicíamos, tapas de sumidoiro. E fíxense, porque xa chegaron estas imaxes, como lles dicíamos, exclusivas nas que é interesante ver a destreza, unha vez máis, e quero comentalas con vos, compañeiros, coas que actúan estes amigos do alleo. Onte mesmo, os espectadores do termómetro e nos aquí víamos como actuaban nun taller do Milladoiro. Neste caso, fíxense, segundos, segundos nos que este rapaz, Xosé Antón, entra nesa xollería que acabamos de ver, colle a caixa e vaise. Así, nun momento. É que onte mesmo vemos o mismo, pero claro, nun lugar onte o que pasa é que distraían o dependente, non? E mentres coábanse no mostrador, aquí vemos como rompe con violencia, como nos estaban narrando, esa porta, entra, vai a polos cartos, vaise Xosé Antón. Sí, levamos tempo xa falando de estos roubos que son roubos distintos, é dicir, non son bandas organizadas, non é que se rouba unha xollería, non, son roubos momentáneos que hai que facer e que nos os fan es porque teñen problemas en casi o 100% de drogadicción, de non sei que, e necesitan cartos para consumir ou para o que seña. Bueno, isto está pasando. Hai xente, como no meu caso, por exemplo, fui un presidente da Asociación de Veciños do Casco Histórico durante 10 anos e aventurei o que iba a pasar e está pasando. E non se están poñendo solucións. É dicir, a zona bella está morrendo no que é o tema de vivir xente, non se está tratando co cariño que hai que tratala e é un patrimonio da humanidade, estáse retrocedendo moito e moita xente que dice non, que somos uns alarmistas, non é certo. Hai unha auténtica nestes momentos desprotección polas institucións. É que impresiona moito, Gloria, porque agora como temos estas cámaras de seguridade tan modernas, non? Vemos estas imaxes, a ver se as podemos ver outra vez, onde, claro, con total nitidez, non? Pois podemos ver esa soltura, non? Coa que entran, ademais, bueno, pois semellan rapaces novos que empregan estes métodos pois violentos, Gloria, para conseguir o que queren, non? Bueno, é menos mal que non atopan a ninguén no seu percorrido, porque iso é onde pode estar o verdadeiro perigo, mentras non é que non pase nada porque entren e rouben, pero, escoita, que pode haber unha persoa aí, non conta con ela, sale nese momento, nunca sabes a reacción Manel, que pode ter. é fácil manexar estas ferramentas? É dicir, outro día, ademais, que precisamente falábamos da pata de cabra no roubo dunha iglesia, falábamos tamén, bueno, das tapas de sumidoiro, calquera pode usalas como este objetivo? Unha pata de cabra non ten ninguna ciencia, sobre todo como fixo este, se foi cunha tapa dun sumidoiro, xa na levantar a tapa, tirala e ala vai. O que non entendo, porque aí se estamos falando de un ladrón, de un caco que entra, por que se lle pisa la cara? Si é presunto, temos aí o abogado, é presunto. Sí, todo o mundo é presunto. Todo o mundo é presunto, inda que te vexan entrando e con as manos na masa. Pero hasta que non hai unha de presunto. Porque así o conoceríamos todos, hombre. Xa, pero, bueno, mellor que... ladrón, lo digo eu. Que isto non se É un ladrón que está roubando. E deben ser Presunto, está roubando, é presunto. E deben roubando, Manel, e deben ter sempre un xuicio xusto. Sí, pero... É verdade que eu, antes de ver as imaxes, tiña a sensación de que fora un roubo un pouco chapuceiro, porque de repente ves como eso, está roto un cristal, perdeu cosas polo camiño, e de repente collerono poucos metros máis aló, na Praza da Quintana. Pero de repente, ver as imaxes, e de repente ves esa destreza coa que nun momento entra, colle e sal,
dame a sensación de que tivo mala sorte de que aquí, neste caso, había cámara de seguridade. Funcionaba. E foi como moi rápido, non? Esa reacción foi moi rápida. Era unha persoa que xa tiña antecedentes, pero que foi detida poucos metros máis aló. Entón, claro, sí que é verdade que vendo as imaxes dá outra sensación. Dá a sensación de que sí, que realmente é unha persoa que sabe perfectamente onde vai, o que ten que coller e marcha en escasos 30 segundos. E amosa, por isto que dicías, non ima a importancia tamén o din os pequenos comerciantes de investir en cámaras, porque claro, é unha gran pista logo para os asentes cando queiran actuar. 12:26 minutos, bueno, cambiamos de asunto porque aínda seguimos impresionados e seguro que vos na casa tamén, despois do que lles contábamos onte dese